Avanzan a bo ritmo os traballos de construción do que será o emisario submarino máis grande de Galicia, con máis de 3,5 km de lonxitude. A parte de terra xa está case rematada, mentres que a zona mergullada rolda xa o 90% de execución. Dos 9 treitos, os operarios traballan nestes intres xa no 7º. Que estamos a executar con diferentes subtreitos, 9 treitos en concreto, que hai que trasladar, transportar e fondear. O certo que é unha situación realmente complexa. Esta mañá a conselleira de Infraestructuras canda a conselleira do Mar comprobaron como se desenvolven eses traballos no medio da ría de Pontevedra. Os traballos do emisario estarán rematados neste mesmo mes, coa previsión de que se poida enganchar a Edar dos Praceres nos primeiros meses do ano vindeiro. Este mesmo mes de outubro agardamos que este prácticamente rematado todo o treito que resta de emisario submarino, e o certo que a nosa previsión é que este mesmo ano quede rematada a execución deste emisario na súa totalidade. A principios do ano 2023 xa procederemos ao enganche coa depuradora de Placeres e se poña a funcionar. As obras do emisario submarino supuxeron a ocupación da esplanada da canteira no porto de Combarro en pleno verán. A Xunta recoñece as molestias causadas, pero entende que foi a mellor opción para copiar o material da obra. Eu recoñezo que durante o verán foi unha situación complicada aquí neste porto, que é pequeniño, pero a dimensión da obra creo que ben pagaba a pena sacrificar un pouco este brao para que pudéramos culminar a obra o máis rápido posible e que xa no ano 2023, como decía Etel, poida estar a obra en perfecto funcionamento. Tras o remate do emisario seguen pendentes outras actuacións para mellorar o saneamento na ría de Pontevedra. As mariscadoras, por exemplo, poñen o foco no bombeo de cocheras en Pontevedra. Falta o bombeo de cocheras, ou a miña zona cero, que sempre dixen que foi a clave donde a noso banco marisqueiro estuvo en zona C. Temos ainda unha zona pechada e penso que cando se arranxe ese bombeo que hai na zona de cocheras, penso que xa podemos empezar a eliminar esas zonas Cs que tuvemos tantos anos pechados. Unha demanda da que a Xunta toma nota, apuntan que nos orzamentos do Goberno galego para 2023 xa se vai destinar unha partida para ese proxecto, así como obras de saneamento na Seca e Campelo no concello de Poio.